Que tal? Bos días, benvidas, benvidos. Estamos no IES Pontepedriña, na capital de Galicia, en Santiago de Compostela, e imos vivir unha nova edición de 0 a 100. Xa saben os fieis a este formato que facemos na Voz de Galicia en colaboración coa Consellería de Educación, que estamos despertando vocacións en centros de secundaria. E hoxe, pois, temos unha nova vocación e un novo profesional que nos vai a falar do seu traballo. El é enxeñeiro en telecomunicacións, tamén doutor en arquitectura de ordenadores e aproveito que soa o timbre, que nos ven moi ben, para dar a benvida ao director do Centro de Supercomputación de Galicia, o CESGA, Lois Orosa. Benvido. Que tal, Lois? Como estás? Moi ben, encantado. Bueno, dicía, estamos no IES Pontepedriña, en Santiago de Compostela, inaugurouse no ano 90 e 9 aniños despois, creo que empezaste ti por aquí a estudiar, non? Sí, eu creo que foi do... Terminei no 99, 2000. Terminaste no 99, ou seja que, bueno, estes alumnos, fuches como estes alumnos en algún momento, sí, ¿no? Sí. Sería... Tería esa pinta naquele momento, sí. Tería esa pinta naquele momento. Sin canas e tal. Bueno, moitas gracias por volver hoxe ás aulas con nós. Fixen unha rápida presentación túa, presenteite como enxeñeiro en telecomunicacións, tamén eres doutor en arquitectura de ordenadores, e, sobre todo, actualmente eres o director do Centro de Supercomputación de Galicia, non? Vou empezar un pouco por aí, porque nos expliques un pouco que é un centro de supercomputación. A min a primeiras venme ordenadores grandes, potentes, pero supoño que eso é a nivel de dotación ou de infraestructura, pero supoño que prestades un servicio importante. Que é o CESGA? Vamos, vou empezar pola pregunta máis importante. Non vas desencamiñado, non? Nós temos grandes capacidades de supercomputación e temos dúas actividades principais. Unha é a prestación de servicios de supercomputación á comunidade científica, é dicir, a investigadores das universidades, do CSIC, de empresas, incluso, e de outras organizacións. E tamén facemos investigación que implica con respecto a computadores, aplicacións da computación, etc. Novas tecnoloxías, como a computación cuántica, e así. Pero, basicamente, resumido, é iso, non? E nós somos unha fundación sen ánimo de lucro, e a nosa misión, digamos, é que avance a ciencia e a tecnoloxía, non? A través de prestación de servicio e a través da investigación. Creo que tedes, ou prestades servizo, digamos, a 1.400, máis ou menos, usuarios diferentes, non? Entendo que haberá empresas, entidades privadas, entidades públicas. Supoño que tamén, en certo modo, vostedes que amoldar un pouco ao que cada cliente necesita dentro do que é a vosa especialización, non? Cal é o perfil dos vosos clientes e que servicios lles ofrecedes? Sí, bueno, a mí non me gusta chamar os clientes, porque, como xa dixen, somos unha organización sin ánimo de lucro, non? Entonces non é o noso objetivo... Bueno, usuarios, chamamos de usuarios. Usuarios, efectivamente, non? Entonces, temos moitos usuarios de universidades, como dixen, grandes investigadores, por poñer algún exemplo que mellor resona, Ángel Carracedo, o sea, fanse máis de 30.000 análisis xenómicos o ano no supercomputador que temos no CESGA. De entidades privadas, por exemplo, por poñer algúns exemplos, traballamos con Estrella Galicia, desarrollando algoritmos cuánticos para temas de percepción do sabor, ¿no? De análisis químicos da percepción do sabor. Eso fai un traballo conxunto entre investigadores de Estrella Galicia e do CESGA. Despois, outras institucións que se benefician do CESGA, por exemplo, Meteo Galicia, as prediccións meteorolóxicas do día a día non serían posibles sen o CESGA, todos os cálculos numéricos que se fan para as prediccións son calculadas 2 veces ao día no CESGA, por exemplo. E, bueno, esos son así uns exempliños, non? Sí. E que é unha supercomputadora ou que diferencia unha supercomputadora, porque supoño que haberá diferentes clases de supercomputadora, dun ordenador que podemos ter de sobremesa portátil na nosa casa? A ver, a nivel fundamental, os principios son os mismos, é dicir, hai instruccións que executa un procesador e accede á memoria, etc. Non? Eso é a nivel fundamental de concepto, é un computador. Un supercomputador é unha computadora como podemos ter na casa nos móviles, pero con asteroides, non? Pois con moitísimos máis cores, moitísima máis memoria, é unha característica fundamental que é a interconexión entre esos procesadores, non? Porque o que se pretende executar neste supercomputador son algoritmos moi paralelos, é dicir, que poidan aproveitar todos os procesadores e todos os cores en paralelo, non? Entonces,
a interconexión entre estes procesadores é super importante para temas de comunicación en tempo real e tal. Multiplica un pouco a potencia. Sí, digamos que sí, que se poden rodar algoritmos paralelos moi grandes, cousas que é inviable nun computador ordinario, non? Xa que me falas de algoritmo, non? Vou botar man de ti como experto, porque, bueno, é unha palabra que cada vez se fixo máis popular isto dos algoritmos, non? Viría a ser unha serie de operacións, non? Que permiten resolver un problema, non? Básicamente. Sí. Por exemplo, cando buscamos en Google, no? o algoritmo de búsqueda danos o mellor resultado. Ese sería, por exemplo, un exemplo. Sí, e hai moitos algoritmos diferentes de búsqueda, no? Google ten o seu, outro buscador terá o seu, no? A maneira en que busca información. No? Entendo que esos algoritmos, para resolver problemas, no caso do CESGA, poden ser moito máis complexos, no? Pola infraestructura que tedes. Entendo que por aí van os tiros tamén, non? Que sodes capaces de resolver problemas que unha máquina máis normal, digamos, non sería capaz. Sí, non só os algoritmos en sí, que os algoritmos poden ser moi simples no sentido de que o mellor ocupan este espazo nunha carilla, senón pero quero dicir, un algoritmo pode ter bucles, no? Pode interaccionar millóns e millóns de veces, pero está sobre todo relacionado tamén ca cantidade de datos a procesar, no? Cantos máis datos teñas para procesar, máis capacidades de computación necesitas, senón esas computacións alongaríanse moitísimo se non o faz de maneira paralela, utilizando algoritmos paralelos na supercomputadora. Pois estamos falando con Lois Orosa, é o director do CESGA, do Centro de Supercomputación de Galicia. Estamos falando de conceptos informáticos. Gustaríame que nos falaras en concreto da que é a vosa xoia da corona, non sei se dicilo así, que é o Finisterrae, que é a vosa supercomputadora, non? Creo que vades pola versión 3, dentro de pouco será a 4. Como é o Finisterrae, a supercomputadora que temos aquí relativamente cerca, no campus sur de Santiago? Bueno, pois é un supercomputador que no seu día, a día de hoxe xa creo que non, pero no seu día era o segundo máis potente de España. En términos de capacidades de entrenamento de inteligencia artificial, é dicir, en GPUs, era o máis potente de España. A día de hoxe non, xa nos vemos superados polo Barcelona Supercomputing Center, pero bueno, aí prontiño vamos ter nova infraestructura. Non se trata de competir ao final, no? Tampouco, no? Trátase de dar servicio aos investigadores que sirvan para avanzar na ciencia, no? Entonces, non sei se vos fostes ali ao Centro de Supercomputación, temos bastantes visitas de institutos e de escolas, pero, bueno, basicamente unha serie de racks que fan moito ruido porque ten ventilación por porta fría que se chama e require unha serie de ventiladores, é dicir, que fan bastante ruido. Pero, bueno, unha sala, pois, bastante máis grande que esta, e o computador vai desa parede, pois, eu diría que máis alá daquela parede dali, son racks polos dous lados, bueno, son 22.000 cores, 160 GPUs, non GPUs ordinarias, GPUs por poñelo en perspectiva, de 20-30.000 euros cada unha, no? Para que vos fagades unha idea da potencia. Para xogar o FIFA valen, non? Sí, debería valer. E, bueno, e é iso, non? Sí, basicamente. Claro, faláchesme un pouco, bueno, deses usuarios, como vos lles queredes chamar, da vosa relación con eles, entidades tan importantes como Meteo Galicia, análises xenómicas que se están facendo en Galicia importantes, e convenios que tedes tamén con grandes empresas como pode ser Estrella Galicia, e iso lévame a preguntar máis aló do tamaño ou da potencia da que falaches, non, do ordenador, do almacenamento dos datos, non? Que creo que tamén é algo co que todos convivimos, non? Todos temos un teléfono móvil, todos temos un ordenador, a comezos de século un xiga era moito, e hoxe un terabyte, dependendo do tamaño dos arquivos que manexes, pode non ser nada, non? Sí, sí. Como vos manexades cos datos, é dicir, como se almacenan tal cantidade de datos como tedes que ter vos nas vosas instalacións, e que, ao fin e ao cabo, non deixa de ser algo físico, non? Porque cando falamos de nube a nivel usuario, nos falamos de nube porque non temos un disco físico, pero sí que hai entidades, como pode ser o CESGA,
que sí que teñen ese almacenamento, non? É un dos retos da informática, non? Como almacenar os datos sin que se perdan, sin que non lo rouben e que cada vez é crecente a demanda. Sí, sí. E a nube, como ti dis, é nube para nós, pero eso está almacenado en algún sitio, non está almacenado nas nubes. Claro. Entonces, sí, é un reto. Nos ahora mesmo creo que andamos polos 35 petabytes de capacidade de almacenamento. E sí que é certo que hai unha xerarquía de memoria, non? Hai desde discos SSDs, non? Que son máis rápidos e con bastante ancho de banda, pero tamén son máis caros, discos magnéticos, e despois temos cintas, non? Cintas que teñen moita capacidade de almacenamento magnético, pero que son moi lentos de ler. Entonces, ese tipo de cintas, por exemplo, son útiles para guardar datos que non se acceden frecuentemente, que simplemente os necesitas ter guardados aí. Por exemplo, datos xenómicos de fai 20 anos, pois, ao mellor non os usas, pero é moi útil telos aí almacenados por si, pois, para detectar variacións xenéticas comparados con fai 20 anos, etc. Non? Entonces, hai toda esa xerarquía, almacenamento moi rápido para datos que necesitas acceder con moita velocidade, moi pouca latencia, e almacenamento máis lento, pero que ten máis capacidade, podes almacenar máis capacidade. Non? Entonces, sempre xogamos con eso, de feito, en computación en xeral, sempre se xoga con eso, que a xerarquía de datos, mesmo nos vosos móviles tendes unha xerarquía de datos, desde os registros que están moi perto dos procesadores, hasta as memorias cachés, de primeiro nivel, segundo nivel, terceiro nivel. A medida que aumenta a capacidade, aumenta a capacidade, aumenta tamén a latencia, despois tedes a memoria RAM, despois aí deso o disco SSD, canto máis capacidade, máis lenta, pero xógase con iso, non? Os datos que máis frecuentemente se acceden, pois mételas nas memorias máis rápidas, e os outros non. Claro, falasme un pouco desa xerarquía, non? As cousas o mellor máis de diario que se necesitan máis inmediatamente, mellor discos SSDs, despois hai outro tipo de almacenamentos magnéticos, pero tamén existe o risco, sobre todo en almacenamentos que van tendo anos ou nos que xa accedemos moitas veces, a que se perda esa información. Entón é como a pescada que se morde a cola, non? Como se conservan eses datos a medida que os tempos van avanzando, non? Porque supoño que, dicíasme, as análises xenómicas esas tan destacadas son importantes, o mellor as de fai 20 anos non se necesitan, pero tampouco se poden perder, ainda que non se necesiten inmediatamente. Pois a ver, de dúas formas, non? Unha, pois cada vez que se cambia o sistema de almacenamento, obviamente migrando eses datos que están nun sistema de almacenamento máis vello aos novos discos, e outro facendo copias de seguridade, non? Que creo que as dúas son un pouco de caixón, non? Temos varias copias dos datos e, ademais, datos especialmente críticos, os usuarios teñen as súas propias copias de seguridade, non? O mellor, imagínate un usuario dun hospital que está facendo análisis xenómicos, pois incluso nós lle podemos facer a copia, non? Nunha cinta, decimos, mira, tes estes datos xenómicos aquí nesta cinta, leva ti para a túa casa, sabes? Porque se arde o Cesga, imagínate, espero que nunca pase, pois haberá outra copia noutro lugar físicamente, non? E, de feito, vamos a construir un novo data center no Cesga que nos virá moi ben para este tema de redundancia, non ter os datos en dous sitios por si ocorre algo físicamente ali, non? Porque agora mesmo estades ubicados no campus sur da Universidade de Santiago, vades a seguir estando ubicados ali, pero sí que hai un proxecto, non? A máis ou menos 2 anos vista, vai ter unha nova instalación no polígono da Sionlla, tamén aquí en Santiago, que vai albergar un novo Finisterrae e tamén vades a poder ter máis almacenamento de datos nese lugar, non? Efectivamente, sí. Pois temos uns fondos moi importantes para a nova infraestructura do Cesga, que inclúe un novo data center, que basicamente é un edificio para meter as máquinas, non? Entonces, o edificio no que estamos actualmente, que estamos as persoas, investigadores e na planta de arriba e as máquinas abaixo, pois a idea é que a medio plazo, pois que as máquinas acaben todas arriba, non? E
E, bueno, e dentro destes fondos, pues tamén, como ti bien dicías, hai fondos para un novo supercomputador, de 15 millóns e medio para un novo supercomputador de euros. Claro, que Almacenamento tamén 6 millóns e medio, dá un total de 22 millóns para un computador, ¿no? Claro, o máis flipante, polos datos, é que o edificio creo que costa 12 millóns e medio, Sí. e o edificio máis barato. Quero dicir que... Sí, para bueno, que vexamos o nivel das máquinas, non, e a complexidade e a modernidade que teñen, non? Sí, sí. Porque hoxe en día é moi relevante esta capacidade, sobre todo en ciencia, non? Estáse vendo na cantidade de datos que se está xerando. Por poñer un exemplo, non, na área da saúde, cada día xenerase máis e máis datos xenómicos, cada vez é máis barato secuenciar xenomas, é dicir, cada vez xeranse máis datos relacionados con iso, non? Entonces a curva vai a ser exponencial, non? E para avanzar na ciencia, temas de medicina personalizada, medicamentos personalizados, non? Drug discovery, pois para avanzar en todos esos campos fai falta un montón de datos e poder procesar esos datos. Tamén por iso é moi importante que todos estes datos estén perto do supercomputador, non? Para poder analizalos tamén. Falas moito dese proxecto das 30.000 análises xenómicas que creo que se fan cada ano e que se gardan no CESGA. Para que nos entendamos, é un proxecto moi bonito e moi interesante e que pon a Galicia un pouco non no mapa da informática, sino da sanidade, porque estamos sabendo cal é a xenética de Galicia, non? Entón, eso pode servirnos no futuro para combatir certas enfermidades que o mellor se dan máis aquí, non? Supoño que esos datos, ou cando alguén como Sergas vos plantexa un proxecto como ese, é cando vos vedes, non? Sobre todo a utilidade que podedes ter, non? En plan, home, almacenar isto e que se teña acceso a isto ao longo dun período longo de tempo gracias ao noso sistema de almacenamento tan gigantesco, supoño que é un proxecto que un acolle cos brazos abertos, non? Sí, bueno, teño que dicir primeiro que estos xenomas están totalmente anonimizados, por suposto, non? O tema da sanidade é moi crítico, non? Pero sí, e ademais hai outros proxectos que veñen, hai un que está liderado por Ángel Carracedo tamén, que é o proxecto dos 400.000 xenomas, non? Que aí se marca unha meta incluso máis grande, que é ter o xenoma de 400.000 galegos para facer isto que ti decías. O que nós tiñamos ata ahora era máis operativa clínica, non? Casos clínicos que necesitan ser analizados xenómicamente, pois facíanse no CESGA. Este proxecto dos 400.000 xenomas vai máis alá, non? É un proxecto máis ambicioso neste sentido que ti ben decías, non? Falamos de almacenamento, falamos de potencia, non? De cores, de GPUs, pero tamén remarcaches, e creo que sobre todo nos tempos que veñen, que xa falamos de 5G, de 6G, de conducción autónoma, hai un concepto informático que é importante, que é o da latencia, non? Que é o que tardamos en acceder aos datos, non? Ese concepto creo que é importante que nos lo expliques, porque... A ver, sí, bueno, isto poderíamos estar aquí falando 3 horas, pero a ver, por exemplo, non, para poñer exemplos concretos, non mencionabas a conducción autónoma, non? Sí. Aí é vital, por exemplo, tomar decisións en tempo real, non? Entonces é crítico a latencia de acceso aos datos, pero tamén o procesamento, a velocidade do procesamento, non tens que ter unha decisión xa, non che vale ter unha decisión mañá, igual pasa co clima, non? A outra escala, máis a escala, pero facer unha predicción meteorolóxica de hoxe e que os cálculos termine mañá, pois non serve de nada, non? Entonces a latencia é fundamental. Neste caso que mencionas ti, ademais, é fundamental a fiabilidade dos datos, quero dicir, porque imagínate, se faz overclocking do procesador para que vaya máis rápido, pero se introduce erros nos datos, pois é algo que tamén é moi crítico, non? Entonces, temas de fiabilidade, de latencia en aplicacións como estas, sí que é moi importante, non? Incluso, estáse falando médicas incluso de operar a distancia con gran precisión, non? Efectivamente, aí a latencia é importante, non? Que algo que estás facendo, a orde que estás mandando ti desde alá, pois que sexa executada o máis rápido posible no hospital, neste caso.
e como comentaba tamén, a fiabilidade, no? Se lle dis corta aquí e corta no outro lado e os datos se corrompen en algún lado no medio, pois, bueno, estes dous aspectos son fundamentais, especialmente son aplicacións críticas como estas que estás comentando, no? E tamén me gustaría falar dun concepto que é a inteligencia artificial. Que nos fales un pouco, pues, porque entendo que no CESGA tamén estades traballando neste eido, e de que maneira cada vez as nosas interaccións, que o mellor vos xa podedes ter grazas ás vosas instalacións, máis complexas van a vir no futuro, non? Agora mesmo a inteligencia artificial a nivel doméstico, pouco máis que pedirlle a un asistente de voz que che poña unha emisora de radio, unha canción, pero creo que o futuro vai ser moito máis interactivo, incluso ChatGPT, que é un exemplo pues, que cada vez temos máis preto, hasta dá medo en algúns momentos, non? Do complexo que é iso. Como funciona unha inteligencia artificial? Que hai detrás dela? Bueno, a pregunta ten tela, Vou responder dunha maneira moi sinxela. Detrás dunha inteligencia artificial hai sumas e multiplicacións, basicamente. Son multiplicacións de matrices, basicamente, con vectores. Eso é a nivel abstracto, a nivel matemático, no? Pero sí, como ti ben dís, a inteligencia artificial cada vez, bueno, estáse vendo, eu creo que cada vez será máis importante. Nos no CESGA vémolo máis non desde o punto de vista do usuario, de recoñecemento de caras no móvil, sino desde o punto de vista científico, no? Outra vez voltando ao tema da saúde, no? Pois hai cada vez máis proxectos e máis investigadores usando inteligencia artificial para mellorar temas de saúde, tanto en recoñecemento de imaxes, por exemplo, de certos tumores en radiografías, por exemplo, ou no tema de descubrimento de fármacos, no? É moito, o sea, gracias á inteligencia artificial estáse avanzando moito no descubrimento de fármacos no sentido de filtrar moitas fórmulas que non sirven, por decirlo así, no? Sí. Entendo que aí tamén a inteligencia artificial, o medo que temos todos, eu creo en xeral, no? É que sempre estea validada ou supervisada de alguna maneira por un humano, no? Falábamos antes, por exemplo, da conducción autónoma. Hombre, deixar a un coche que decida nun paso de cebra ante unha situación extrema, se atropellar a unha persoa a outra, é un pouco heavy, pero podería chegar a pasar, no? Hai, como no debate este da inteligencia artificial da conducción autónoma, tamén está a cuestión ética, humana, moral, de que sexa, digamos, un reforzo que tes, pero sobre o que tes que tentar ter o control, non? Sí, eu creo que debería ser así, no? Como ti ben dís, hai unha cuestión ética importante aí, sí, pero tal e como se está usando hoxe en día, eu creo como se debería usar, dado o estado das inteligencias artificiais, é precisamente eso, que sexan máis... A decisión final sempre ten que ser das persoas, no? Unha inteligencia artificial pode darche pistas, no? No caso, outra vez da saúde, pode dicirche, oye, aquí hai algo raro, bótalle un vistazo porque isto non é normal, e o mellor a persoa, o médico non se dera conta diso, e pode ser de gran axuda, no? No caso da condución autónoma, máis delicado no sentido de que son decisións moi rápidas, no? Sí, hai un sistema, hai un tema ético aí de por fondo, no? Porque que decisión deberían chegar, porque ao final unha inteligencia artificial entrénala a ti, cos datos que ti queres, no? Deberías saber eso, indo o exemplo que ti te fas, atropellas a unha persoa ou este de frente contra o coche. Claro. Esa decisión é moi delicado, e de feito aquí en Europa estánse querendo regular este tipo de cousas, no? Que creo que é necesario no futuro, sobre todo cando vayan tendo máis presencias inteligencias artificiais na nosa vida, no? Seguindo un pouco con cuestións de actualidade, e antes de que os alumnos aquí do IES Ponte Pedriña lle pregunten o que queiran, si queren, ao director do CESGA, a Lois Orosa, quería chegarme un pouco aos sistemas de información xeográfica que tedes. Creo que está relacionado cun dos usuarios que mencionaxe na entrevista, que é Meteo Galicia,
pero voume ir, por exemplo, a un exemplo de actualidade que pasou o 29 de outubro a Dana en Valencia, non? Que un barranco, un río desbórdase e afecta a un territorio, como vimos en moitas localidades ao sur da capital valenciana, non? Entendo que vos, por exemplo, que tedes eses sistemas de información xeográfica e que coñecedes moi ben onde están os ríos, as montañas e tal, tamén podedes, en certo modo, con eses datos, saber se unha desgracia así, ou axudar nun tipo de desgracia así, non? Quero dicir, se algunha institución, a Xega, por exemplo, a Axencia de Emerxencias, ten que desplazarse nunha zona, ou vos piden, non, mapear unha certa zona, creo que tedes un sistema apropiado e en tempo real para saber como están as cousas, non? E chegar a adiantarse un pouco a algo así. A ver, de feito, eso faise no CESGA, faise con Augas de Galicia. Augas de Galicia ten un sistema de alertas e usa os nosos recursos de supercomputación pois para calcular ese tipo de anomalías, ¿no? de desbordamento de ríos e todo eso, ¿no? Entonces, Augas de Galicia utiliza o CESGA para lanzar as súas alertas, ¿no? E despois, no CESGA, eso, si temos moitos temas de información xeográfica e temos a predicción meteorolóxica, digamos, que se vai por outro lado, non é tanto o sistema de alertas, pero a información meteorolóxica que vedes todos os días. E tamén traballamos en temas de clima, ¿no? Que está relacionado, ¿no? Temas non só de predicción meteorolóxica e de alerta, sino máis a longo prazo, temas de clima. Temos investigadores no CESGA pois, analizando temas complexos de transporte de humidade, como pode afectar as sequías, etcétera, etcétera, ¿no? E traballamos tamén, por exemplo, que casi me esquezo de dicilo, co programa europeo Copérnicus, que basicamente fai tamén unha predicción meteorolóxica do estado do mar, non só meteorolóxica, sino de outras variables biolóxicas, etcétera, etcétera, ¿no? do estado do mar, ¿no? Entendo entón, si polo que me dís, si Augas de Galicia sabe que nun punto un río está medrando moito de caudal, podería prever que eso, máis abaixo do río, podería causar un desastre con tempo de antelación. Sí, de feito é unha das tarefas que fai Augas de Galicia, sí. Vale, ten un sistema de alertas que se beneficia, que é posible gracias aos recursos de supercomputación que está usando. Xa sabes que os xornalistas nos gustan moitos titulares, entón, bueno... Estaba buscando o titular. No, quero dicir que unha catástrofe como a que ocurriu desgraciadamente en Valencia, en Galicia, polos sistemas de monitorización que temos, afortunadamente, sería complicado que pasase, porque hai unha serie de ferramentas que poderían avisar con bastante tempo de antelación a poblacións en risco. Creo que hai bastantes ferramentas, non só a nivel regional, sino tamén a nivel estatal, entonces eu creo que sí. Para falar do CESGA, creo que xa nos dixeches moitas cousas, creo que só me quedaría que comentaras que estades ao mesmo tempo integrados nunha rede de supercomputación española, non? Ou seja, que potencialidades ten iso? Non sei se multiplican, digamos, as relacións... Bueno, entre os nodos da rede española de supercomputación temos unha relación moi estreita, non? E digamos, nesta rede hai o que proporcionamos é un servicio avanzado a usuarios, usuarios con moitas necesidades de computación poden presentar o seu proxecto nesta rede e é evaluado científicamente, non? E os mellores proxectos teñen dereito a executar ese proxecto nun dos nodos da rede española de supercomputación, non? Pode ser o CESGA ou pode ser outro da española, non? Pero temos, digamos, aí formada esta rede para beneficio dos investigadores, non? E aparte, sírvenos a nós como rede para facernos máis fortes, non? Para ir para pedir máis recursos, non? Por exemplo, as novas infraestructuras que nos veñen agora viñeron a través desta rede española de supercomputación, non? Canalizados por aí, non? Entonces é unha ferramenta tanto para nós, para conseguir recursos e tamén para colaborar entre nós, non? Para reunímonos mínimo 2-3 veces ao ano, para colaborar entre nós, pero tamén para os usuarios, non? Grandes usuarios, teñen aí unha canle de entrada a estes recursos de computación, que o mellor na súa comunidade non ten un centro de supercomputación,
pero poden acceder a través da rede, no? Que é algo máis a nivel nacional. Antes de darlle xa paso, agora sí, aos alumnos, se queren preguntar algo, voume alonxar un pouco do Lois Orosa, que xa está no CESGA, e remontémonos un pouco a cando eras máis novo, no? Dicía que eras enxeñeiro en telecomunicacións, que sabes de arquitectura de ordenadores moito, pero cando tiñas un pouco a súa idade, tiñas así de claro o que te querías adicar, ou... Non o tiña tan claro. Sabía que eu era de ciencias, gustaba moito as matemáticas, os computadores tamén, no? Entonces tiña claro que iba a facer unha enxeñería, de feito, para entrar na universidade. As primeiras opcións que pedín foron teleco, informática, e non me acordo nin da terceira, pero, bueno, algunha enxeñería tamén por aí, no? Entonces tiña claro o meu camiño, pero non tiña claro por donde, no? Ao final a vida dá moitas voltas. De feito, eu fixen teleco, pero ao final terminei facendo a miña tese de doutoramento en temas máis relacionados con computadores, con informática, no? Entonces ao final a vida dá moitas voltas. Sí, sí. Por quitarlles un pouco de presión, que supoño que están na ESO, ven o bacharelato, e din, oi, Dios mío, agora sí, ven a selectividade e demais, que estean tranquilos que... Bueno, que sí, é normal. Non ten pensado ser nunca director do CESGA e acaba ali, quero dicir, O sea, nunca tiña, o sea, fai 3 anos non entraba dentro dos meus plans ser director do CESGA, no? Entonces, sí, a vida dá moitas voltas, sí. Bueno, pois rapaces, rapazas que estades hoxe aquí, se tedes algunha dúbida que trasladarlle a un enxeñeiro de telecomunicacións, se queredes falar de supercomputadores, se vos quedou algunha dúbida de varios proxectos que nos mencionou, que manteñen con diferentes usuarios tan importantes como Meteo Galicia ou Augas de Galicia, basta con que levantedes a man e lle preguntedes o que queirades relacionado co seu traballo, claro, lóxicamente. Bueno, o co que queirades. O co que queirades, sí. As preguntas clásicas da revuelta non as vamos facer en principio, pero calquera outra que queirades facer, supoño que se poden facer. Alguén quere preguntarlle algo a Lois? Non vos quedastes con ningunha dúda? É imposible que o fixera tamén porque non coñezo moito a supercomputación. Se queredes preguntar algo, sodes... Queredes? Sí? Veña, pois pásalle aí o compañeiro a pregunta. A ver, como te chamas? Adam. Muy ben, Adam, pois veña, pregúntalle o que queiras. Dijiste que es una organización sin ánimo de lucro, ¿verdad? ¿Cómo consigues ese dinero para financiar los proyectos? Bueno, que sexa sin ánimo de lucro non quere decir que non cobremos por certas cousas. O que quere decir é que si, por exemplo, algunhas empresas sí que pagan por usar os nosos servicios, pero eso que nos gañamos reinvertímolo no CESGA, é dicir, non se lucra ou para pagar as persoas ou para este tipo de cousas, non? La gente que trabaja o sea, a final de ano non podemos ter beneficio, básicamente. A la gente que trabaja ahí cobra. O sea, sí, tiene un claro. sueldo... Sí. ¿no? Vale. Sí, o que o diferenciaría dunha empresa é que os beneficios non van, digamos, ao peto dun empresario, sino que se reinvirten en futuros proxectos, non? Sí. E non é a nosa motivación gañar diñeiro. O sea, a nosa motivación é facer ciencia e facer que os investigadores teñen os recursos para facer ciencia, ¿no? O sea, para que me quede claro, sí. Vosotros, o sea, las empresas os pagan un dinero para ciertos trabajos, sí. Ese dinero vosotros lo reinvertís y parte de ese dinero va al sueldo de los trabajadores y lo que sobre se vuelve a reinvertir. Sí, básicamente, sí. Ou vai para proxectos, ou... Investigación, sí, ¿no? investigación. Despois tamén pedimos moitos proxectos europeos, é dicir, temos algunha idea, por exemplo, para traballar en certo problema de computación cuántica. Pois hai certas convocatorias europeas que din, pois hai tanto diñeiro para traballar en computación cuántica. Pois deseñamos o noso proxecto, definímolo, e enviámoslo. Se é evaluado positivamente, pois dannos uns cartos para realizar ese proxecto. Eses cartos normalmente son para contratar persoas, para financiar viaxes por se hai que ir a reunións internacionales, para os gastos operativos do proxecto, basicamente. Pero nada vai para yo que sei, non os empleados cobran, como te decía, sí que cobran, pero non teñen un plus se temos máis beneficios, simplemente porque non temos beneficios, basicamente. Non hai beneficios, todo é reinvertido, ou ahora mismo estamos
remodelando un pouquiño as instalacións do CESGA, por exemplo, pouca cousa, pero para facelas así máis modernas e con espacios máis abertos, e, bueno, todo é reinvertido dentro do CESGA, sí, sí. Pero beneficios de por sí non podemos ter. Sí. Bueno, está moi ben a pregunta de Adam, porque pode parecer sinxela ou rara, pero bueno, que moitas veces coa ciencia, coas investigacións, xeneras esa dúbida, non? En plan, como é posible que haxa organizacións así? E é porque, bueno, hai un beneficio que é o social, non? E o de prestar un servicio á sociedade e á investigación e o futuro, como mellor non é tangible económicamente. Mira, vou poñer outro exemplo. Se unha empresa nos ven e nos di necesitamos moitos servicios de supercomputación, pagamos 5 millóns e é para, eu que sei, con isto a nos sírvenos para poñer en produción certo produto e tal, non sei que. Nos temos que dicir que non, porque os recursos do CESGA deberían ser usados para a investigación. Ainda que sexa unha empresa, esa empresa non somos un Amazon, por decirlo así, non vendemos servicio a empresas, vendemos, damos servicios a investigadores, ¿no? Ainda que estexan nas empresas, ou para proxectos de investigación. Pero se nos ven calquera empresa e nos di 5 millóns para computar isto para sacar o noso produto. Non ese é o noso objetivo. Que sirva para un fin comercial, ten que servir para un fin científico. Ou que dé moito beneficio á sociedade, como por exemplo é o de Mateo Galicia, ¿no? Que é un servicio que ao final beneficia a todo o mundo. Algúna pregunta máis que lle queirades trasladar a Lois Orosa, o director do CESGA, do Centro de Supercomputación de Galicia? Nada, non che piden nin que lle recomendes unha gráfica porque vai salir o GTA 6 o ano que ven, nada, non queren saber nada de ordenadores nin ninguna cousa así máis complexa. Seguro? Deixámolo aquí? Pois, bueno, moitas gracias, Lois, por volver ás aulas hoxe con nós, por estar de novo no IES Pontepedriña, que eses proxectos sigan redundando na sociedade que facedes no CESGA. Entendo que cada vez as prediccións meteorolóxicas van a ser mellores e máis precisas gracias a vos, en parte. Nada, moitísimas gracias por estar connosco e por vir hoxe aquí ao IES Pontepedriña e regresar ás aulas. Nada, gracias a vos por convidarme. E vos, os que nos vedes, os que nos ven, xa saben que seguimos facendo de 0 a 100, vindeiros capítulos imos a seguir despertando vocacións en centros de secundaria de Galicia. Muchas gracias, Lois. Nada.